A vicepresidencia da Deputación de Lugo manterá aberto ata o 29 de setembro o prazo de solicitude de axudas á gandeiría extensiva da sexta edición do programa O que non arde. Medio Rural destina 385.000 euros ao plan dirixido a explotacións de gando cabalar, ovino, cabrún e porcino. Permite a axuda directa para a compra de pastores eléctricos e accesorios para o seu funcionamento como baterías ou placas fotovoltaicas, a compra e o mantemento de valados móviles de malla electrificada, de valados fixos electrificados, de colares intelixentes para a monitorización da actividade animal, de refuxios, de pasos canadenses e de outros elementos para silvopastoreo. As axudas poderán acadar os 6.000 euros ou os 12.000 no caso de incluir en pasos canadenses ou colares intelixentes. Ademais, as ganderías poderán financiar gastos complementarios como rozas puntuais para a instalación de sistemas de protección ata un máximo do 10% do total solicitado. Ou, ben, tamén poderán financiar a suscripción de aplicacións de monitorización intelixente. As solicitudes deberán presentarse preferentemente a través da sede electrónica da Deputación de Lugo.